Pois en este martes falamos en clave social, como facemos habitualmente cada martes das semanas, e temos que falar hoxe deste 24 de maio, que será o Día da Epilepsia, unha xornada para lembrar a problemática deste trastorno, deste problema, desta doenza, e tamén o traballo de entidades como a Asociación da Epilepsia. Neste caso, hoxe temos a súa presidenta, a Carmen Linares, que nos vai falar dende a Asociación Coruñesa de como se traballa primeiro para loitar contra os efectos que produce este problema de saúde, e logo tamén para falar de como previr un pouquiño ou tratar de mellorar a calidade de vida das persoas que sufren este trastorno e tamén das súas familias. Carmen, moi bons días. Hola, ¿qué tal? Buen día. Moitas gracias por darnos esta oportunidade. Bueno, precisamente é o noso traballo, porque o que queremos é tratar de dar visibilidade a, neste caso, un problema como o da epilepsia. Todos sabemos, creo que prácticamente, aínda que eso despois podemos matizalo, a sociedade en xeral coñece ben o que é o tema da epilepsia, pero o mellor non tanto, non? É dicir, hai que sempre celebrar un día, digamos, o ano para lembrarnos todos os matices do día a día das persoas que poden chegar a sufrir epilepsia e das que o sufriron. Como orientan ao traballo da efemérides deste año? En que se van centrar na mensaxe que queren lanzar á sociedade? Gracias. Nós este ano o que queremos, sí, como te estás dicindo, a epilepsia é conocida por todos, pero é coñecida solamente unha clase, por así decirlo, entre comillas, de epilepsia, que é a convulsiva, a que todo o mundo conoce, non? Que se tira e movimientos tónicos clónicos que é como moi alarmante, pero hai moitas clases de epilepsia. Entonces, nós este ano o que queremos é que se sepan que non solamente hai as crisis con convulsións, que senón hai máis, é o que está afectando e o que se está discriminando a xente que ten epilepsia, porque se está sufrindo unha discriminación laboral. De feito, por redes sociais se han publicado varias sentencias en las que hai empresas que, en canto unha persona empeza a sufrir epilepsia, pois a despiden. Isto non é un motivo de despido. Outra cousa que quería decir tamén é que todos nun momento dado podemos desarrollar a epilepsia, podemos ser epilépticos. Por iso decía que moitas veces ese descoñecemento e eses problemas que xurden, como nos acaba de describir, fan necesario que alo menos unha vez ao ano se teña visibilidade, porque ese é o problema. A falta de visibilidade é normalizar un tema e que todo o mundo teña información, non? Exactamente, que todo o mundo teña información. Por exemplo, vou a poñer un exemplo. Casi todo o mundo, que é algo que a mí me chama moito a atención, sabe ou pensa que nunha crisis desta que conhecemos todos temos que poñer algo na boca do que está sufrindo a crisis para evitar que se trague a lingua. Isto é de todo incorrecto, pero de todo incorrecto. O único que hai que facer é acompañar e facer que non se dé golpes, intentar controlar un pouquinho a situación e controlar sobre todo o tempo que dura a crisis, que é o que casi nadie sabe. Eu poño o meu exemplo. Eu sou a nai dun neno que con a idade de 11 anos empezou a ter crisis epilépticas. Na escola, e despois pasou ao instituto, teño que dicir que non tiña información algunha con respecto á epilepsia. O sea, ele ademais ten crisis de ausencia moi fortes, que non son ese tipo de crisis convulsivas. E claro, os mestres me decían, con todo o cariño do mundo, me decían, por favor, dinos que temos que facer, porque nadie nos dá unha información, non temos pautas a seguir, e a verdad, claro, queremos que protexer a Nicolás, que non se chama Nicolás o meu fillo. E como eso todo, nós o que queremos facer unha campaña de información para que todo o mundo sepa, no principio acompañar a unha persoa que teña crisis de epilepsia, e despois apoiar a esa persoa para que poda vivir coa súa enfermedade pois igual que un diabético. O sea, un diabético non está libre de que en un momento dado lle poda dar unha baixada de azúcar.
Bueno, pois a epilepsia normalmente se pode controlar. Un caso tanto por cento moi elevado se pode controlar. Pois son persoas como os diabéticos, ou sea, que poden desarrollar a súa vida normal. Bueno, a ver, pois igual non poden pilotar un avión, pero bueno, que igual non todos podemos pilotar un avión, ¿no? A eso me refiro. Acaba de dicirlo vostede moi claro. Falábamos tamén un pouco desas ferramentas ou bueno, alternativas para poder previr ou paliar, que non sei se pode previr. Hai alguna maneira de evitar que podamos ter un ataque epiléptico ou sufrir a epilepsia? Non hai ningunha... A ver, evidentemente hai cousas de factores de riesgo, non? Como pode ser consumir certa sustancia, pero bueno, non se pode prevenir. Vamos, ojalá se poidera prever, pero non. Hai veces que, bueno, lle pasa, por exemplo, volvo outra vez a meu fillo porque é o que máis coñece. A partir dese, ademais, é que coñecín moitísimos máis casos porque o meu fillo ten epilepsia refractaria, que é unha clase de epilepsia que non funciona cos medicamentos. E bueno, despois de facer un montón de probas e tal, empezou a ter epilepsia porque resulta que de nacemento tiña unha lesión no cerebro que non se manifestou durante a infancia, empezou na adolescencia, porque é cando o cerebro madura. Isto pasa moito. Hai moitas veces que temos unha lesión no cerebro, non nos damos conta, polo que sea, por unha infección, polo que sea, pois pode empezar a dar crisis epilépticas. Hai a xente que non se manifiesta en toda a súa vida, pero bueno, é o que temos, non hai maneira de prever. Lo que sí, a xente que ten epilepsia, pois, a ver, sentido común sobre todo. O sono é moi importante, o descanso, e despois non consumir tanto bebidas alcohólicas, nin outro tipo de sustancias, pero bueno, que eso tamén se podría extender a toda a población, non? Todos nos deberíamos de cuidar así. E dicía vostede precisamente no caso persoal do seu fillo, pois esa non reacción, non, ou non posibilidade de solucionar o problema con neste caso con medicación, non? Que alternativas hai normalmente para as persoas que sufren este tipo de problema de saúde? Sí, a ver, hai equipos especializados en España con referencia tanto para adultos como para nenos, entonces se estudia cada caso por particular. A solución que pode ter, o sea, a solución que tengo, por exemplo, o meu fillo, que, bueno, somos máis ou menos afortunados, é que é operable, é dicir, teñen que ir ao cerebro, pois, arreglar ese malentendido que tivo o cerebro cando se estaba formando, e probablemente co tempo deixe de ter crisis epilépticas. Pero hai moitas veces que as lesións non están nun sitio en que se aconsella operar, que ese tamén é outro hándicap. Entonces, estes doentes pois pasan por moitos fármacos, proban combinacións. Ao final, normalmente se chega a unha combinación de fármacos nos que sí que se pode controlar a epilepsia, non totalmente, pero que igual en vez de ter crisis unha ou dúas veces a semana, pois que teñen unha vez ao mes ou unha vez ao ano. Pero é uns fármacos que teñen que tomar e teñen que estar estes doentes teñen que estar controlados durante toda a súa vida con fármacos. Que iso é a outra cara da moeda, os fármacos. Os fármacos son moi bons para a epilepsia, pero claro, despois cognitivamente pois afectan porque non fan máis que retardar o funcionamento do cerebro, o sea, facer que por así decirlo, eu estou falando así entre comillas, a electricidade do cerebro non faga estos choques, estos cortocircuitos. Entonces, pois bueno, normalmente os fármacos bueno, fan que as persoas vayan como máis lentas a veces, aparte de que poden producir mareos, bueno, é moi complicado. Os fármacos, aí os neurólogos teñen un caballo de batalla, pero bueno, moi grande, porque para cada persoa teñen que buscar a combinación que lle vai ben. Carmen, a mí todo isto que me trae á cabeza é que
é necesario que todos e todas, a sociedade en xeral, porque ninguén está libre, non, de que poda ter este problema, teñamos claro pois a información, nos informemos e entre todos e todas tamén busquemos máis recursos a hora de tratar tanto en investigación como de paliar os efectos. E imagino que en eso está a campaña deste ano da asociación e a campaña a nivel internacional, porque é o Día Internacional. Que van facer así pretiño estes días? Pois estes días estaremos lendo un manifiesto na Coruña, ali diante da sede da Fundación de Abanca. Vais a iluminar a Torre de Celas, vais a iluminar tamén a Fonte de Catro Caminos en da Coruña, tamén en Cambre o Paraguas e máis a Igrexa. Tamén colabora o Concello de Oleiros iluminando e facendo información nos seus paneles, iluminando, o Castillo de Santa Cruz, facendo a información dos seus paneles. En Cerceda tamén o Concello vai iluminar as letras que ten na entrada do seu Concello, do noso color. Quero decir que, tanto o Concello de Culleredo como os demais concellos nos abriron as portas, son todo facilidades, en especial o Concello de Culleredo, de estado participativo, a verdad que se agradece porque non contábamos con que a xente tuviera tanta empatía, porque normalmente sí que non se ten tanta empatía. Como un pouco tabú a epilepsia aún, é algo que se ten así como un pouco de lado, a verdad que, estamos todos na asociación sorprendidos gratamente. Pois non deixa de ser un problema de saúde que todos podemos ter, non ten por que haber tabúes, todo ao contrario, trátase de axudar as persoas que poden sufrir ou que o sufriron a paliar as súas consecuencias. A min, polo menos, dende fora me parece moi sinxelo. E, por certo, se queremos máis información sobre o que fai a Asociación Coruñesa de Epilepsia e sobre esta xornada, este 24 de maio, o Día contra a Epilepsia, Carmen, a onde podemos acudir? Pois a página web da Asociación Coruñesa de Epilepsia. Aí vamos a ter toda a información, ainda non están colgado todo o que se vai facer, porque estamos pendientes así de confirmar os últimos hilos, atar os últimos cabos. Pero aí podremos ver todo o que imos a facer. De todos modos, todo o ano vamos a estar dispostos a axudar a xente que poda estar nun momento dado, a xente, tanto os enfermos como as familias, que podan, encontrarse de súpeto no seu a vida con esta pedra para poder, camiñar ben, bastante máis confortable. Pois con esa mensaxe positiva nos quedamos. Carmen Linares, presidenta da Asociación Coruñesa de Epilepsia, moitas grazas por hoxe falar aquí en Radio Culleredo en Clave Social. Un saúdo. Moitísimas gracias a vosotros, moitísimas gracias. Hasta logo, un saúdo.